Entonces a siguiente canción que vamos a facer pues vai a ser un pouco unha fusión entre o pop rock, que é máis ou menos o que facemos nós, e a música tradicional galega, non? Que é o que fan a facer as rapaces nos van a acompañar agora. A verdade é que fai unha semana, cando empezamos a maquinar todo isto, de preparar esta canción así, nin elas nin nós pensábamos que unha canción de Police en inglés pudera sonar a ritmo de Muñeira, non? E a verdade é que estamos ainda un pouco así todos extrañados a ver que é o que pasa. Destas rapaces que nos van a acompañar, agradecerlle que hoxe estén aquí compartindo o escenario con nós, porque a verdade é que teñen unha agenda bastante apretada de actuacións, porque están presentando o seu primer CD que se titula Sosperei e botei un ai, creo que é un aire, non o sei, que por certo está a venta ao módico precio de 10 euros. E bueno, decir que para nós é un honor e un placer compartir ese escenario con todos vos, as Cantareiras de Verdillo. A ver si no trae el original, a ver si nos va a vista para ahí.